Os taxistas da Coruña están en pé de guerra. Os VTC son o inimigo e quedan cos clientes. Os condutores denuncian que non xogan en igualdade de condicións. Poderán chegar a un consenso? A loita das matrículas azuis. Hoxe, no termómetro. 12:15 do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Que está a pasar nesas rúas da Coruña, onde a convivencia entre taxistas e VTCs comeza a ser cada vez máis hostil? Vexan. A finais do pasado ano, unha coñecida plataforma de VTCs aumentou a súa frota absorbendo unha boa parte do traballo dos tradicionais taxis brancos. Isto repetiuse noutros puntos da comunidade. En Santiago, o incumprimento da actividade destes vehículos ilegais traduciuse nunha dúcia de actuacións policiais no último trimestre. O principal motivo destas infraccións non é outro que a realización de servizos sen autorización dentro do propio municipio. A convivencia podería ser fácil, pensarán algúns, pero certo é que, segundo os profesionais do sector, estas empresas especializadas non xogan nas mesmas condicións, beneficiándose dunha flexibilidade fiscal que lles permite axustar as súas tarifas. Nos últimos anos, o vehículo de transporte con condutor non foi a única ameaza para os taxistas. Os profesionais xubilados ou mesmo os taxistas chegados doutros concellos son algúns dos problemas engadidos aos que se enfrontan aqueles vehículos que cumpren con todas as da lei. Con tarifas ata unha terceira parte máis barata, conseguen atraer a veciños e turistas. Pero ollo, porque o que nos venden como un beneficio económico pode converterse nun bo desgusto para o noso peto. Hai apenas unhas semanas foi condenado por estafa un taxista con licenza nun concello próximo a Pontevedra despois de cobrar 45 euros por un servizo na cidade. Os taxistas están fartos dunhas prácticas moi difíciles de controlar, polo que exixen medidas para lograr deter todos estes comportamentos ilegais. Chegarán a convivir algún día? E farano en igualdade de condicións? Bueno, Diego, estás aí na Coruña, xa te víamos antes, agora creo que te acompaña Manuel, un taxista. Que está ocurrindo realmente? Porque se nos ceñimos a lei, non? En teoría, deberían poder convivir pacíficamente, dicir, a xente que quera optar por VTC ou colle a través da aplicación, non? Que está pasando realmente? Totalmente, Rocío, eso é o que di a teoría, pero despois levado á práctica é máis complexo. Estamos con Manuel, que ten a licenza de taxi na Coruña. Que tal? Moi bons días. Hola, bons días, que tal? Manuel, contanos, cal é o conflicto que está a haber agora mesmo entre os taxis tradicionais e os VTCs, neste caso Cabify? Pois que agora mesmo acaban de conceder moitas licencias, cando o cupo xa estaba excedido. Claro, ese ven un pouco conflito porque estáse a saturar o mercado con unhas licencias que non debían de haberse concedido. Cantos Cabify pode haber agora mesmo na Coruña, por exemplo? Pois non lle sei, debe haber uns 30 ou 40 Cabifys. Para a xente que está un pouco despistada, cal é a diferenza entre os taxis tradicionais e os VTCs, neste caso os Cabify? Pois o taxi é un servicio que está completamente regulado tanto pola Xunta como polo Concello. Temos unhas tarifas prefixadas nas cales non nos podemos pasar, temos uns precios que son estables, non hai ningún tipo de variación. Ti dá igual como sexa o traxecto, tes un precio por hora, un precio por quilómetro, e dese precio non te podes pasar. Mentras que os Cabify teñen un pouco uns precios máis variables e aparte nós temos a concesión do Concello para coller a xente que vai pola rúa. Eles non poden coller a xente pola rúa, teñen que coller os servicios que eles xa teñen previamente contratados. Non poden, se alguén lles levanta a man non o poden coller. Por qué? Porque non é un servicio contratado previamente, eles tiñan que telo xa contratado. Despois nós temos unhas paradas onde nós temos que parar, eles terían que volver á súa base que tiveran na cidade. Non poden andar pola calle aparcados esperando un servicio, teñen que volver á súa base. E, sen embargo, segundo denunciades os taxistas, é algo que están a facer aquí na Coruña. Sí, eles poñense, pois hai un concerto, pois van para a entrada do concerto esperando que alguén lles abra a porta e se lles suba, cando ese non é un servicio que eles podan facer, porque non o teñen contratado previamente. E os ves, pois nunha calle aparcados en doble fila esperando un servicio, claro, eso excédese do seu labor, porque están incumplindo a normativa.
E claro, que solución podería ter de cara a buscar unha futura convivencia entre os taxis da cidade e tamén os Cabify? Pois que respetasen a normativa. Simplemente con que respeten a normativa xa non habería problema cos taxis. Pois moitísimas grazas, Manuel. Compañeiros, aquí a opinión dun taxista con licenza daqui da Coruña sobre o conflicto entre os taxis tradicionais e os VTCs, os Cabifys. Pois un conflicto, grazas, Diego, que toma avisos, non, de facerse un pouco xa sempiterno aquí na nosa comunidade. Bernardo, para que a xente entenda na casa, igual os que nunca colleron un VTC, por exemplo, na práctica, a hora de pagar, como funciona? Porque o taxímetro temos todo moi interiorizado, pero como vai o sistema de pago destes vehículos de transporte con conductor? A ver, non é o mesmo un martes pola tarde que un sábado pola noite, certo, niso coinciden, pero hai máis. Imos velo, poñamos por caso, nun percorrido de 3 kilómetros, tamén, na cidade da Coruña, entre o estadio de Riazor e o Monte de San Pedro, por exemplo. Nesta distancia hai exactamente iso, 3 kilómetros, xornada laborable, de día, tránsito concorrido. Sairíanos en taxi, 5,80 euros. En VTC, a baixada de bandeira, por certo, na cidade da Coruña está nos 4,30 euros, en VTC 7,63. Debullamos de onde sae este precio. Estas aplicacións de vehículos de alquiler con chofer fixan o precio a partir dunha tarifa mínima, o tempo e os kilómetros. De media, 82 céntimos por cada kilómetro e 10 céntimos por cada minuto. Canto máis tráfico haxa, máis minutos nos levará ese percorrido. Pero é que hai máis, e aquí ven o matiz que queremos deixar claro. O taxi vai cobrar a tarifa que indique o taxímetro, pero o VTC ten unha tarifa dinámica que vai flutuando segundo distintas variables. Unha delas, a alta demanda. Explícome, se hai moita xente arredor nosa pedindo ese servizo, será máis caro, pero bueno, isto pódese comprobar na aplicación antes de reservar, saberemos cal será o importe exacto, pero será un importe que nunca superará o 10% do total, ese engadido, vale? Pero metemos outras variables que poden modificar o prezo final. Por exemplo, se modificamos a ruta, o prezo sobe. Se pedimos facer unha parada no medio do camiño, o prezo sobe. Se a ruta inclúe peaxes, o prezo sobe. Se facemos esperar o noso condutor máis tempo do de cortesía, que adoitan ser 2 minutiños, pois tamén sobe ese prezo final. E aquí está a diferenza, non sei se me quedou medio clara. E se esquecemos algo dentro do vehículo, o condutor levarao onde lle digamos por uns 15 euros. Bueno, pois son dous modelos distintos, o explicamos aquí outra vez no termómetros, un regulado, outro non teña nada que ver, en teoría, non? Deberían poder convivir, e ti como coruñesa, decir, a mí o que me chama a atención, vese pola rúa eso de que os VTC paren cando alguén levanta a man como corre cos taxis, eso que estaba denunciando o taxista, porque en teoría, en toda Galicia, non poden nin operar dentro das cidades, nin así, sen que ninguén o pida na aplicación. A mí nunca me coincidiu de ver que ninguén levantara a man e que parara un coche de Cabify, pero sí que é verdade que aumentaron moito na cidade. E a pesar de que a regulación din que non pode facer percorridos que non sexan interurbáns, é dicir, que pola cidade non deberían nin poden parar a ninguén, e tes que en teoría somente poden ir ao solicitalo aeropuerto, previamente, etc. É verdade que iso sí que non se cumpre. O sea, a verdade é que hai percorridos que ti contratas que podes facer sen ser interurbán e moitas outras cousas. Como agora hai máis licencias, como 30, 40 Cabifys que poden estar operando agora mesmo na Coruña, claro, é unha competencia realmente, como dicía o taxista, certamente desleal, porque hai un desequilibrio aí, non? Eles teñen que ter unhas licencias determinadas, teñen que ter, unhas condicións que non teñen que cumplir os outros. É verdade que se eles, os outros, se cinguen o que poden facer, sí que estaríamos falando de cousas diferentes e que aí aí se non, poderían Carla, convivir. é que aí vou, non? É que igual se cumple a lei, poden convivir os dous modelos ou non? Ti que opinas? Estas plataformas existen porque o mercado o pide, es decir, hay una necesidad, si no, pues no habría Cabify ni habría este sistema. Este sistema naceu por unha demanda do mercado, es decir, se o mercado está crecendo e hai unha demanda da sociedade, pois é o que hai. Poner barreiras, por moito que os taxistas poden ter razón en algunhas cousas, poñer barreras
ao desenrolo de novas formas de transporte, a mí pareceme que é unha tontería. É dicir, cada un debe ter o seu propio mercado, cas súas propias regras. É dicir, no VTC ti, o usuario e a empresa estás facendo unha negociación en vivo, digamos, prácticamente en directo, en función da demanda e da oferta que hai nese momento. No taxi, isto non é así. Claro, pero a mí o que me pareceu Son entender modelos é que eles, distintos. porque claro, creo que aquí hai dos debates, o do número de licenzas, que eso falamos no caso de Santiago, que era evidente Pero as eso denuncias non é que hai problema xente de que non VTC. atopas taxis. Correcto, por eso digo que hai dous debates, o número de licenzas que se deben aumentar, e outro, creo que estaban dicindo aí, que non fagan trampas, non? É dicir, que se ateñan á lei, non? Eso é hai importante. como, creo que dous flancos aquí, non? Eso é importante. É verdad que finalmente o mercado demanda e o mercado surte, pero non vexo porque non pode surtir de taxistas de toda a vida. É dicir, aumentemos licencias. Que iso depende Dentro dos da concellos. posibilidade. Eso depende dos concellos. Que case nunca queren meterse nesa historia. Porque Pareceme ben. tamén protestan Ahora, os taxistas, que iso é verdade, que cada vez que queren aumentar licenzas tamén protestan. hai follón, hai que chegar a un acordo, sí, pero o que non se pode facer é isto que parece ser que están facendo os VTC, é dicir, a mitad da partida cambiar a norma. Señores, isto é así, vostedes non poden circular aquí e non poden circular. Claro, é dicir que- Vostedes non poden, e logo que decía Inma de que non se dá conta que vives en Coruña, en Santiago, a verdade é que se notan menos. E a lo menos eu notos menos. De que nadie levanta a man para parar un VTC, eu non sabería dicircho. Estou por asegurar que, como a mí moita xente, que se subiu seguramente a un VTC non o soubo. Porque estamos acostumados a que o taxi é blanco E que tamén eu ten penso é unha realidade, Pepo, da que aínda hai, por exemplo, aquí en Galicia, creo que bastante descoñecemento, porque Totalmente. realmente o do VTC é algo relativamente novo aquí. Sí, de feito, pues, en apariencia non facían falta. Supostamente pues, se podía amañar cos taxis pues, ou dando máis licencias, revisando de forma cíclica, pero desde logo o que é básico é que cada un dos dous formatos se atinxa ás normativas. A norma. As normativas. E logo aí xa o usuario pois xa Decide. escollerá, porque claro, se Bernardo nos acaba de explicar que xa é bastante máis caro un VTC, e máis che cobran, se che queda algo ali esquecido. Non é certo e tal. eso, tampouco. Bueno, pues non sei, o dixo Bernardo, eu non vou poñer o que diga Bueno, o meu Bernardo, pode non vou saírse- poñer eu en A tele. ver, Pode pode saírse saírse máis máis caro barato. o Bueno, VTC, depende da demanda. Depende Claro, do outro claro. día falábamos. Efectivamente, É un modelo pero- baseado na oferta e na demanda, Pero, por iso desde pode logo, saírse máis caro. Nesta comparativa que vimos hoxe aquí, saía máis caro, a parte de outras moitas cousas que se comentaron. Entón, obviamente, ao final o usuario tampouco será tan parvo como para irse a un modelo máis caro. Claro, cando eu penso que como en todo non é moi importante é que o usuario teña información, o sea, que se cumpla a lei por un lado Absolutamente. e logo ter información sobre como é E o que se non funcionamento podas de elexir. ambos modelos para que logo ti podas escoller o que máis che Está claro que é un modelo que aínda non está ao alcance de todos porque hai xente maior que non sabe empregar a aplicación e non sabe ir a un servicio clásico de taxi. Pero Como é verdade que funciona o aquí taxímetro? o Temos importante é claro, que todo o como mundo funciona o teña prezo das VTC. toda a información. Porque é Exacto. verdade que hai unha demanda, pero por qué? Porque a xente demanda porque é máis barato. O sea, realmente, en moitas ocasións, hai traxectos que é máis barato e, ademais, xogan cunha ventaxa, que ti cando sabes xa o que vas pagar, moitas veces tes como esta cousa no imaginario de que vas coller un taxi igual, tángate, cóbrate demais e demais, e non. Aquí sabes perfectamente o que vas pagar. Eu creo que xogan un pouco. Seguiremos este asunto no termómetro. 12:27 minutos, como estamos pendentes tamén de que pasa ca Velutina. Xa lles contamos que hai unhas semanas comenzar